Porto do Son amosará a súa solidariedade na andaina Galíciame, apadriñada por Javi Maneiro. Percorreránse 6 km accesibles para todo o mundo e a xornada estenderase no Loreto. Este domingo, día 29, será diferente en Porto do Son. Desenvolverase a andaina e xornada familiar solidaria en Galíciame, a Asociación da Atrofia Muscular e Espinal de Galicia. A camiñada está programada para as 11 da mañá, con saída dende a fachada marítima do municipio. Faremos un recorrido totalmente accesible para todos os públicos, máis ou menos de 6 km, que terá o punto de partida na fachada marítima e o punto final no campamento do Loreto, donde disfrutaremos dunha comida familiar campestre, donde haberá tamén hinchables e xogos populares para todos os nenos e maiores. A maiores dos xogos tamén teremos sorteos donados por a veciñanza do Concello de Porto do Son, cestas de regalo, polas casas comerciales. Agradecer ao Concello de Porto do Son, ás casas comerciales, pola donación dos regalos. Esta andaina e xornadas solidarias contará cun padriño especial, o cantante e músico Javier Maneiro. A padriñar esta andaina e ser este ano o embaixador de Galiciame é toda unha honra. Coñecer a Merche, coñecer a Tiago e a toda a xente da asociación, para min son unha lección de forza, de familia e de que os problemas da vida en compañía e en xuntanza se levan moito mellor. Para min Merche é un exemplo de loita e Tiago é un exemplo de vida. Polo que fai un chamamento á veciñanza da comarca non só a participar, senón para que coñeza o labor que desempeña a Galíciame. Para nós é un orgullo que sea esta casa a que nos acolla e nos dé relevo a unha andaina que en Cambados e nos Salnés é unha referencia, que sabemos que vamos estar moi arroupados. Gracias por darnos voz e dende logo, dende a parte da madriña, darvos as gracias en nome de Belén Xestal por acollernos con tanto cariño e esperemos encher esa andaina. Con esta andaina e xornadas solidarias búscase dar visibilidade á atrofia muscular espinal na comarca do Barbanza. Sobre todo buscábamos poder abrir fronteiras, que se supera que aquí en Porto do Son hai unha persoa afectada, como lle cambiamos a vida en pouco tempo, e que a investigación é o futuro noso e dos que veñan detrás. Entonces, por eso queremos dar voz á AME. Aquí podese personalizar e ver perfectamente en Tiago e ver o esforzo que fai a súa familia de forma diaria. É unha maneira que se ve palpable e que se pode comprobar no noso día a día. E que se precisa unha solución definitiva para esta doenza. O alcalde de Porto do Son, Luís Soujo, sinalou que se trata dunha actividade moi especial. Especial por este hombrecito que está aquí ao meu lado, vale? E a verdad que é un reconocimiento, Merchi, porque eu levoche seguindo, unha vez que Tiago tuvo este problema, levoche seguindo moitos anos, e a verdad que a loita que ti estás facendo, o traballo que estás facendo, a verdad que é algo de admirar, vale? E gracias a ti, e gracias a tu convencimiento de que isto podía salir adiante, pois a propia Consellería de Sanidade foi quen de escoitarche, foi quen de traer unha vacuna e foi quen de haber un antes e un despois para Tiago. Eu vivino personalmente. Para a andaina do domingo hai inscritas 250 persoas e o Ujo agarda que ano a ano máis xente se sume a esta causa solidaria. E quero volver a repetir esta andaina e seguiremos, e vamos a chegar a ter ese 2000 e pico, non? Además vamos a ir ali ao campamento do Loreto, que é un sitio precioso, onde vamos a estar todos ali en familia, e estou seguro que vai a ser un día grande para Porto do Son, grande para Galiciame, grande para Merchi e grandísimo para Tiago.
Este domingo desenvolverase a primeira andaina solidaria Galíciame en Porto do Son para dar a coñecer esta doenza que se transmite de forma hereditaria.